Coa creación das Irmandades da Fala, o primeiro nacionalismo precisa pois que os seus ideales teñan unha identidade propia. E se promove sobre todo, ese era o seu espírito o uso público da lingua galega. Con este espírito de defensa da lingua como trascenda, en decembro de 1916 reúnese na Coruña un grupo de intelectuais vencellados precisamente a estas Irmandades da Fala de recente creación. A súa idea, formar un coro galego. A idea central, defender a arte galega en todas as súas manifestacións, canto, baile, teatro, poesía, pintura. Así, o 28 de decembro de 1916 nace Cántigas da Terra. Hoxe en Sons de Nós acompáñanos Luís Bolón, que é o director artístico desta histórica entidade. Moito respecto diante de quen leva facendo durante estes máis de 100 anos de traballo cultural e de defensa da tradición e da cultura galega. Benvido, Luís. Moitas grazas. Imos empezar un pouco contando, falando precisamente desta a vosa historia. A Cántigas nace nun contexto moi especial, en un momento, non sei, con moita importancia e trascendencia polo seu significado. Se tiveses que resumir que significaba eso, como era ese espírito, como nace? É complexo, pero eu imagino que un bo resumo é que as Irmandades da Fala, así como os galeguistas do momento, necesitaban unha plataforma de difusión de todos os seus ideais, non? É dicir, levar á realidade pois os plantexamentos que tiñan. E entón unha agrupación como Cántigas da Terra permitíalles iso, porque Cántigas da Terra nace como coro galego, pero realmente ten moitas ramas. O teatro era outra das partes fundamentais que o sigo ser agora, o baile. Cántigas é unha agrupación que xa desde primeiros se involucra tamén a pintura. Quero dicir que Cántigas da Terra, así como os outros coros galegos, permite a galeguidade, o galeguismo do momento, permítelle plasmar artísticamente todos os seus ideais. E iso sigue no ADN do grupo, sigue aí exactamente. Sí, eu penso que sí. Máis de 100 anos despois, eses ideais están presentes. Houve momentos complicados que seguramente quen escoita non se dará conta, cando 36 no golpe de Estado, ademais Cántigas toma unha actitude moi firme, decide non integrarse en ninguna das correntes que facían do folclore unha bandeira enfrontouse un pouco esa política de utilización da cultura galega como un divertimento, e supoño que foron momentos duros. Non te tocou vivilos, pero supoño que terás escoitado en algún momento, terás falado. Sí, momentos moi duros. Ahora terás escoitado. Mira, aínda fai uns días, escasos días, tivemos que contratar aí por cuestións legais con un gabinete e tal, e o avó desta persona, no momento en que liu estaba cos documentos, liu Cántigas da Terra, quedouse paralizada e dixo, aquí estaba meu avó. A meu avó non o chegaron, era un dos que iba a ser fusilado, e non foi fusilado grazas a que alguén de Cántigas da Terra movera fíos. Non sei moi ben como, non podo reproducir a historia con tal cual como foi, pero veunos a dicir literalmente que Cántigas da Terra salvara o seu avó, non? Entón, son desos momentos que falar deles, a mí polo menos me dá moitísimo respeto, como dicías ti, eu evidentemente non os vivín, entón, a veces estar repasando actas ou revisando documentación de cando se estrearon as pezas e tal, e ves a cantidad de cousas que foron capaces de levar a cabo pese a todas as dificultades políticas, que en fin, é abrallante, realmente é abrallante. Un monumento á resistencia cultural, podía ser. Sí, tal cual, totalmente de acordo, un monumento á resistencia cultural. E ti, como chega Luís Bolón a Cántigas da Terra? Pois eu chego, xa tiña certa relación coa entidade, pero chego no 2019. En xullo de 2019, cando comezo a dirixir o coro, e chego, porque me fan esa petición. A persoa que estaba naquele momento, que era César Concheiro,
non sei cantos anos levaba, pero perto de 20 anos dirixindo a agrupación e momentos pues moi bons, viaxes e demais. Entón, bueno, pues el sentía que tamén xa estaba rematando o seu ciclo e tal, e sei que contactan conmigo en xaneiro dese ano, febreiro, así dese ano, e en xullo empecé a dirixir a agrupación. 1 de xullo tuvemos un primeiro ensayo e lembro a primeira actuación que me fixo moita ilusión, que foi en Santa Cruz, con Santella Santa Cruz, un 15, 16 ou 17 de xullo, unha cousa así, unha actuación super bonita, porque fan ali actuación ao aire libre e tal, aparte un deses días maravillosos de verán, que aínda sintes así como o mar, porque foi unha actuación moi pretiño ao mar, e teño un grato recordo daquela actuación. E supoño que sería pois algo, non sei se te daba moita, tomar o mando desta entidade con tanta historia. Como te sentiches en aquel momento? Había presión aí? Responsabilidade? Podería decir que sí, pero realmente non é... Sí, en certo sentido sí, pero teño unha visión da música e das cousas, non quero dicir como un xogo, pero bueno, paso realmente ben, non? Entón, cando me propoñen isto, máis que pesar esa parte máis, digamos, institucional ou demais, como que o meu pensamento vaya, pois mira, podemos facer esta cousa, podemos facer esta outra, pois mira, este proxecto que eu tiña na cabeza para facer, pois igual en Cántiga se pode facer. Entonces, como que todo eso é o que ocupa o pensamento, e non tanto, digamos, esa parte máis dese peso e ese valor, porque aparte supoño que si penso demasiado igual te inmoviliza un pouco, sabes? Entón nunca tiven iso presente. Aparte creo que che pode chegar a facer, che pode xogar a contra, non? Entón creo que é mellor sentirse así como moi libre e pensar que casi nace antonte e non que todo eso este moi presente. Entonces esa carga de tradición non te pesa en absoluto para innovar? No, absolutamente nada. No. De feito, diríache que todo o contrario. Creo que cada vez que repaso a traxectoria, doume conta de que sempre foi unha agrupación pioneira e contemporánea en todos os momentos que viviu. Que é algo que pode contrastar moito coa visión que se ten da agrupación, non? Porque moitas veces cando ves unha agrupación así con tantos anos, bueno, tendes a pensar que pode estar anquilosada ou tal, e eu non sei se é por amor á agrupación, pode ser, non creo que é algo sensato pensar que si vas repasando cada un dos momentos e ves a trayectoria que tivo, daste conta que é unha agrupación tremendamente contemporánea, aínda a día de hoxe. O sea que todo ese traballo de arquivismo, de gardar, non quitan absoluto liberdade de eu creo que non, creo que eu polo menos tal e como entendo eso, hai moita xente que creo que ten como dicilo, que revisita todo iso desde a nostalgia dos vellos tempos, imagínate, non? Como tamén nos pasa a cada un de nós a veces na nosa vida, que repasas algo ou un momento. Entonces, eu non o fago desde esa maneira nostálxica. Eu creo que esa visión que fago cara atrás, eu e o equipo co que traballo en Cántigas, esa visión cara atrás creo que ten máis que ver cun exercicio de ter clara a identidade da agrupación, do que fixo e de que todo eso forme como unha especie de caldo de cultivo para crear cada cara arriba, sabes? Pero non desde un punto de vista nostálxico ou de... Non teño esa sensación, non traballo así. Que te parece se escoitamos unha peza? Que queres compartir agora con nosa audiencia? Como estamos falando dos inicios, eu diría de escoitar un canto de arrieiro. Hai varios cantos de arrieiro gravados por Cántigas aí entre o 21 e o 28, e neste caso creo que vamos a escoitar o canto de arrieiro de Carballedo. Pois escoitamos. Non nos queres contar algunha anécdota desta peza? Podemos dicir que o solista foi Alfonso Fraga, como tamén foi solista en algunhas outras pezas, e a min, dentro desas pezas a unha voz solista e máis, é das pezas que máis me emocionan. Pois imos a escoitala. Ay, la otra no tiño de ella.
Como definirías, Luís, ahora mismo o momento de Cántigas da Terra? En que momento estades? Pois creo que estamos nun momento bastante bo porque creo que conseguimos chegar a volvendo ao inicio da conversa de como Cántigas da Terra nace como resposta ao galeguismo e a intentar ocupar os máximos espazos posibles dentro da arte galega. Creo que nese sentido estamos nun bo momento, non? Porque a nivel artístico fai meses, en agosto do ano pasado, estreamos un espectáculo que se chama As Cigarreiras, un espectáculo que pusimos coa Banda Municipal da Coruña e que estreamos nas festas de María Pita o verán pasado, e é un espectáculo tamén volvendo a esta cuestión de como revisitamos o pasado, non? En Cántigas, así como noutros coros galegos, houve un xénero que proliferou que se chamaban as estampas galegas, que eran pezas musicais, teatrais tamén, cuns decorados e que misturaban un pouco todos eses elementos, teatro, música, baile, escena, e entón quixemos recuperar esa cuestión da estampa pero en clave ou cun tratamento contemporáneo, non? Entón asumimos ese proxecto coa Banda Municipal e neste caso collemos unha temática un pouco máis alonxada do que sole ser a temática das estampas, que é máis costumbrista e tal, e neste caso collemos de base unha revolta das cigarreiras da fábrica de tabacos da Coruña, que neste caso protagonizou a mestra do de teatro, que é Isabel Risco, e entón digamos que este espectáculo foi como un impulso moi importante para a entidade. Entón creo que nese sentido tras este espectáculo seguimos traballando. Este ano esperamos tamén ter máis funcións e creo que nese sentido estamos nun gran momento. A maiores tamén seguimos traballando en divulgación cultural cun proxecto que se chama As Cántigas de Primavera, que reúne os sábados pola mañá na nosa sede a diferentes autores que están traballando a prol da música tradicional, de investigación. Entón é unha pasada ver como Cántigas tamén sirve un pouco de nexo de unión, por así dicilo, entre os investigadores e tamén, digamos, a outro tipo de perfil máis que chegan a música de unha maneira, pois digamos, ou ben autodidacta, ou ben que están aprendendo a tocar e demais, e xa chegan cada sábado pois a descubrir un poquinho máis sobre a nosa música, pois a través, xa che digo, das publicacións que se van facendo nestes últimos anos. Entón, por aí digamos que temos bastante choio, por así dicilo, e despois temos un proxecto educativo que é Escolas da Terra, que tamén está nun bo momento, porque estamos nun gran momento en xeral para o folclore. Cada vez hai máis xente interesada por o folclore e digamos que Escolas da Terra fai un pouco esa é un pouco a porta de entrada á entidade da Logo falaremos un pouco máis delas. Tedes público fidel a esas sesións dos sábados. Me imagino que quen entra aí que lle gusta pescudar. Sí, efectivamente. É un traballo de irse achando pouco a pouco, cada sábado, cada 15 días, depende, ¿no?, da frecuencia. Pero sí, efectivamente. É moi interesante que se está poñendo en valor
toda esa recuperación a formal e a informal. Este ano pasado as letras galegas dedicaron a, pues eso, a canto tradicional, toda a música oral, a tradición oral, e se pon moito en valor eso, e o papel da investigación tamén, que sempre foi moi importante para nós. Vos seguides aí, sí, pico pala. Sí, é que hai como... mira, precisamente unha das persoas que vai estar no ciclo de primavera, que é Julio Alonso Monteagudo, profesor do Conservatorio Superior, dicíame do Conservatorio Superior de Vigo, dicíame unha vez que como dixo Luis, vos tedes que por neste caso pola miña xeración e tal, que teñamos que intentar estar entre a investigación e a interpretación, ¿no? E movernos un pouco entre esas dúas cousas e atopar aí o noso sitio. E creo que nese sentido Cántigas de algún xeito tamén fai iso, como que intenta polo menos a través dese ciclo personas que igual están un pouco máis nos bordes digamos do tecido cultural, que tamén teñan un oco, digamos, na nosa programación. Xa con referente ás persoas que formades Cánticas, vedes moita variación? Que tipos de personas? Hai moita xente nova, mayoritariamente maior? Quen se achega a vos agora? Pois depende, claro, unha agrupación que ten tantos sitios, é certo que sí, efectivamente, realmente o grosso que o coro é certo que xente nomeadamente maior. Eu son o máis novo. De feito, neste momento, bueno, no, acaba de entrar unha persona que é máis nova que a mí, eu creo, pero sí, en xeral eu, digamos que son dos novos. É certo que hai xente que tira, sí, temos un público bastante maior. Non sempre foi así na historia do coro. De feito, fai pouco un dos integrantes me dicía, porque non sei como saliu tamén esta cuestión, e claro, que somos un coro moi maior e non sei que, dicía el, bueno, xa tuvemos o problema de ser un coro máis novo, nunca estamos a justo. Digo, bueno, pode ser que nunca estemos a justo. Sí, o público nomeadamente maior, sobre todo no coro, e nas outras seccións xa non tanto, e sobre todo no proxecto de Escolas da Terra, aí sí que hai moita xente nova, moita máis xente nova, cada día máis, de feito. Nesa outra parte investigadora, me imagino que, a ver, e do fondo documental que tedes, que o aspecto arquivístico é moi interesante, moi importante o que tedes, supoño que haberá algunha xoia agochada que atopáchedes, ou que cando visitades de repente atopades algo, hai algo que a ti te chama a atención, ou que... O arquivo de Cántigas é unha cousa que eu visito co arquiveiro, con Luis Catoira, diríache que semanalmente, polo menos, e sempre hai algo que che sorprende. Sempre unha partitura que non viches, un canto que igual viras e que che pasou desapercibido e que de repente coges e dices, anda, isto nunca me centrara, e de repente hoxe os instrumentos, hai dúas zanfonas, unha doada polo fillo de Perfecto Feijóo, que Perfecto Feijóo foi o fundador do primeiro coro galego de Aires da Terra. Hai unha zanfona dele e outra doada por Saturnino Cuíñas. Ves esas zanfonas e están quietas aí, realmente están resoando, non? Están resonando. Ti entras nesa sala e esa sala está resoando seguido. Esos punteiros antigos, punteiros de máis de 100 anos, feitos por artesáns da zona. En fin, é unha desas salas que te atrapa. Que a veces perdes a noción do tempo, porque aparte, eso, non ten ventanas e tal, meteste aí, empezas a ver partituras, os decorados, os cadros. Cando te queres dar conta, é unha... Volvendo tamén á cuestión da nostalgia e do pasado e do futuro, para mí o arquivo é unha chave ao pasado e unha chave ao futuro tamén, porque está o pasado, pero tamén están seicos novos proxectos e todo o que vai a salir nace de aí dentro. E aparte é moi bonito porque antes que comentabas este ano que o ano pasado que se fixo homenaxe, en este caso cancioneiro galego, as cantareiras, a gran parte das melodías que están no arquivo de Cántigas, non todas, pero si gran parte, son da primeira etapa, non? Falamos dos anos 10, recollidas no primeiro terzo do século XX. Despois tamén, hai moito material, porque hai material posterior, por exemplo, recollida por Adolfo Antasevani e Saturnino Cuíñas, que fixeron un traballo inxente de recompilación. Pero a cuestión, é moi interesante revisitar esas partituras e comparalas moitas veces con publicacións moito posteriores, como Cancioneiro de Dorothea Schubart, do cal se falou tanto ano pasado, e ver como hai moitas melodías moi parecidas, algunhas que cambiaron, ou ver como esas, eu que sei, por poñer un exemplo, Manuel de Ponteceso, e de repente
ves, cántalo, escoítalo, tócalo, porque claro, aí está o papel. Non hai a posibilidade de escoitar esa versión porque aparte, meritazo impresionante, porque un señor e unha señora cantaba e estes, a golpe de tal, os rapaces e rapazas que estudan linguaxe musical, sabes, el dictado melódico. A túa profesora toca algo e ti te lo que ir transcribindo en vivo e en directo. Eso es complexísimo, ¿no? Entón, estas personas escoitaban, transcribían. E é maravilloso ver como, pois eso, poño o exemplo de, creo que era Ponteceso, colles a melodía de Ponteceso, anda, para min isto sona, aquí me sona, vas ao Cancioneiro de Eurocé ou vas ao Apoio ou outras recompilacións e ves que hai unha melodía prácticamente idéntica na zona, cantada por alguén, pois con máis adornos ou que sexa, ou con algunha modificación, e son desas cosas que son impresionantes, ver como é un arquivo que realmente ten tantísimo potencial, ver como e que sigue vivo desde efectivamente, pódelo fiar con calquera outro traballo de recompilación que se ten feito no país. O arquivo, os fondos que tedes son doazós, son mercades cousas ou como... Sí, principalmente son doazós. É certo que despois hai unha gran biblioteca tamén, precisamente con toda a xente que ven presentar e tal, se vai facendo unha biblioteca moi grande, pero gran parte do material son moitas doazós dos propios directores que estuveron na entidade, que foron recopilando música e ademais foron deixando tamén parte dese material aí. A última doazón que tivemos foi unha doazón que nos fixo moitísima ilusión, que foi o neto dun dos directores de Anta Seoane. O seu neto tamén estivo en Cántiga, Xulio Anta, e foi no 2024, en maio de 2024, contactamos con el precisamente para ese espectáculo pro das cigarreiras. Eu quería revisar unhas partituras que non tiñamos claro, contactamos con el e de maneira moi xenerosa donounos o arquivo que el conservaba do seu avó, que ten moitísima música. O sea, se antes lo del arquivo se dicía que xa non dábamos feito, imagínate agora, con 3 ou 4 caixas máis de material, cousas escritas a lápiz, porque estas partituras eu invito a xente que nos escoite que visita a nosa página web ou tal, porque hai algunha partitura subida, penso, son partituras feitas a man, pero con unha caligrafía, con unha cousa que con un amor, con... Como se escribía antes. Sí, pero eu que el rei del tachón, pero o que iba, nesas partituras de Anta Seoane hai cosas feitas a lápiz, cosas que quedan, sabes, apuntes tontos, sí, que igual nunca chegaron a ser nada, e ahora que temos a oportunidade de coller ese apunte e que si sexa algo, sabes? Entonces, en fin, estamos traballando con eso a tope, sí. E como entrades na era digital? Como podedes estedes todo digitalizado, estades aí físico? Pois o arquivo porque supoño que será unha complicación esa, non? Sí, pero é certo que aquí hai que dicir que en Cándigas hai xente con moitísimo entusiasmo, con moitísima capacidade de traballo e en fin, e cunha convicción de ideais moi forte que o levan a que claro, a comisión do arquivo vai cambiando, non? Ao longo dos anos, e houbo equipos e demais. E xa antes de estar nós e demais, houve moita xente facendo moito traballo de digitalización xa. Entón hai gran parte do arquivo digitalizado, hai outra parte que non, pero é certo que hai gran parte do arquivo xa digitalizado, o cal tamén fai que sexa moito máis cómodo traballar. Sí, efectivamente. Que che parece outra recomendación musical en este momento? Veña, pois vamos a darlle un pouco de ritmo. Imos escoitar a Foliada de Cerdedo. Pois imos aló. Queres contarnos algo da foliada? Pois vennos o pelo, porque precisamente unha recollida de Anta Seoane que fixo cando o coro viaxou a Pontevedra nos anos 30, creo recordar. Aproveitou a viaxe. Correcto, efectivamente. E se trouxe un regalo, unha foliada que eu creo que debe ser unha das máis coñecidas por todas as persoas que cantan. E desas foliadas que poste a cantar a ver, iba a dicir algo que igual me deixa mal como director, pero ahora xa vou dicir. É desas que non as tes que ensayar, porque a xente sabe. Xa coñece. Sí, a xente vai a cantar contigo. Podes estar tranquilo, que se o coro non entra, xa entra o público, que esta sabe a todo o mundo. Pois esas pezas son moi agradecidas de cantar, e cando o público resposta, verdad, que te das un subidón impresionante. Pois imos escoitar entón esta foliada de Cerdedo e retomamos.
auga santa na fontiña dos teus ollos. Antes xa comentabas as escolas da terra que era un proxecto que vos está funcionando moi ben e teño a impresión eu de que é moi interesante e moi ilusionante ademais, porque ademais é moi completo, tocades moitísimos paus. Cántame un pouco que é este proxecto de escolas da terra e supoño que ten por detrás tamén toda esa carga de protección e de promoción de todas as nosas áreas de cultura. Sí, efectivamente. Ao final é divulgación cultural, divulgación da música, do baile, do folclore tradicional. Escolas da Terra é un proxecto, é o proxecto educativo de Cántigas. É un proxecto que foi cambiando ao longo dos anos e que neste momento ten unha estrutura xa moi sólida, porque xa levamos moitos anos, moitas tempadas traballando niso. Entón, o alumnado que xa chega a Escolas da Terra normalmente ademais participa de varias actividades, non é un alumnado que veña a unha clase un día a unha cousa, senón que participan activamente tamén, porque se fan varias audicións ao longo do ano. Participan tamén moitas veces en outro tipo de actos que ten Cántigas, non? Porque moitas veces as escolas como que funcionan un pouco a marxe e non sempre intentamos estar integrando eso continuamente, non? Por exemplo, no ciclo de coros, que é un evento que organiza Cántigas, este ano fixemos a 20 edición, agora estamos preparando a 21, todos os outubros, os outonos, outubro, novembro, máis ou menos, no Teatro Salida de Castro e en algunha outra emplazamento, acuden agrupacións de moitas partes de Galicia e tal, e Escolas da Terra tamén está aí presente. Entón, pois digamos que é un proxecto moi completo, damos unha gran parte de materias instrumentais, instrumentos tradicionais, zanfonas, frauta, gaita, damos tamén baile, temos as asignaturas de baile, entón teatro. Entón o alumnado, aínda que ti vayas a unha cousa concreta, eu que sei, pois a mí me interesa moito a gaita, bueno, pero dunha maneira ou doutra acabas estando relacionado cun concepto de arte moito maior, porque compartes espazo con xente que fai teatro, compartes espazo con xente que fai outras cuestións que entre todas elas xa acaban relacionando moito, non? E a última incorporación a Escolas da Terra é un proxecto que é o conxunto instrumental. Quixemos xuntar a todo o alumnado ou a gran parte do alumnado para facer unha especie de movimento quasi orquestral, por así dicilo, non? Porque moitas veces cando tocas música tradicional estás acostumado a tocar unhas pezas e tal, e tiras para diante, pero nos queríamos que o alumnado vivira a experiencia de tocar nun grupo musical que ten xa outras connotacións, por así dicilo, non? Pois de como se ten que ensayar, como se ten que preparar unha audición, como tens que estar nun escenario, ahora me sento, ahora levántome. Entón, o conxunto instrumental
nace para dar resposta a todo eso. Esterámolo o ano pasado, precisamente no ciclo de coros, e é, digamos, a última incorporación ás escolas da terra. Tedes tamén aí dentro das escolas un espazo para a investigación, polo que vin na página web. Sí, tamén. Tamén convidades a quen queira iniciarse en esas pescudas. Efectivamente, que interesante. Sí, son materias, algunhas están en proceso de implantación aínda, pero efectivamente intentamos ter unha componente tamén máis, entre comillas, teórica, porque non é teórica. Unha asignatura de arquivística e investigación pode ser teórica se te sentan nunha mesa e te contan unha historia, pero se te poñen no arquivo de Cántigas a ver as zanfonas, a ver as partituras, eso non é teórico. Estás traballando co material, non? Entón, pensamos que tendo todas esas ferramentas ao noso alcance, porque non vamos a poder ofertar ese tipo de materias tamén. E notades que hai un novo interés na xente nova e tamén na maior, porque tamén vexo que a xente maior volve a interesarse outra vez pola música tradicional. E vedes que hai moito interés, como notades nas vosas escolas? Sí. As dúas franxas? Sí, o sea, o incremento cada vez é maior e nas dúas franxas, sí. Nós temos, a che dicía antes, nomeadamente, moita xente maior, pero tamén hai xente cativa que cada vez se está interesando máis, porque ao final, desde uns anos para esta parte, a música tradicional ten moito foco mediático tamén, entón todo iso reverte para as agrupacións, para os que estamos, digamos, no tecido de base, no tecido cultural de base. Entón, claro, vamos notando como todo eso vai en incremento, sí. Véndenos as escolas. En que se diferencia o voso proxecto de escolas de outro tipo de formación musical? Non son un gran vendedor, pero eu creo que, bueno, o que dicía, creo que se ves as escolas da terra vas ter a oportunidade de non só de aprender o que a ti te interesa en concreto, sino que vas estar rodeado dun ecosistema artístico inmellorable. Pois non é mala venta esa, No, a verdade que me quedo ben, sí. Bueno, o que decíamos, historia, investigación presente, o arquivo é impresionante. Queres contarnos algo deste arquivo? Porque, bueno, algo xa falamos, pero a importancia de conservar, de manter e de dar a coñecer, que esa outra parte. Esa parte a fomentades? Convidar investigadores ou tedes moita... Sí. O arquivo está aberto e todos os anos pasan polo arquivo diferentes investigadores. Fai pouco estivo alguén moi relacionado con Fene, que é Xavier Díaz, creo que moi relacionado con Fene, sí. Pois sí, estivo Xavier Díaz e sí que recibimos investigadores e sí que facemos visitas abertas. Nos intentamos falo xa así dun futuro proxecto, que dentro do ciclo de coros vamos a establecer pequenas homenaxes ou recoñecementos, mellor dito, a un tipo de personalidade do folclore que pasou desapercibido, que están os informantes, que son os que cantan, e están os que escriben, que son os investigadores. Pero en Cánticas da Terra houve un perfil que está medio cabalo entre unha cosa e a outra, que é xente que non era informante como tal, pero que tampouco era investigadora, non escribía música. Que pasa? Que escoitaba moita música e retiña moita música, e despois había outra persona que apuntaba. Ese tipo de perfiles, como poden ser, por exemplo, Xampena, como poden ser, por exemplo, Saturnino Cuíñas, pasaron por todo isto e polas homenaxes do ano pasado de unha maneira, bueno, así un pouco como que non quera cousa, e nós témolos na casa, os da casa hai que cuidalos. Entón, o que vamos a plantexar son unhas xornadas de coñecemento deste tipo de persoas, e vamos a invitar a xente a que veña ao arquivo e coñece de primeira man esas partituras que quedaron escritas, neste caso por outras personas, pero que fan alusión a este tipo de, entre comillas, investigadores e entre comillas informantes. Facilitadores, ao mellor, non sei, unha cosa así. Tomo nota, gústame, facilitadores. Sí. Bueno, que che parece? Outra peza musical en este momento? Imos ao arquivo de Cántigas a ver que podemos atopar por aí. Veña, vamos a escoitar unha peza tremendamente bonita que é Nas Mariñas Brigantinas, que son realmente dúas pezas tradicionais e que neste caso arranxou Faustino del Río, que foi director da banda municipal e foi director tamén de Cántigas. E no espectáculo Cigarreiras, do que falaba antes, hai un pequeno momento musical que hai unha alusión a isto, porque mantemos cando escoiten a obra verán que hai unha melodía que fan as sopranos e as contraltos,
e hai por debaixo o que se chama un ostinato, que fan os baixos e os barítonos. Lol, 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 lol. Eso que está presente nesta peza nos quixemos integralo tamén nese espectáculo das cigarreiras, precisamente como un homenaxe a Faustino del Río, porque estuveran esas dúas agrupacións, así que escoiten ahora e emplazámolos a que vexan as cigarreiras e poidan identificar tamén ese momento musical. A ver se son capaces, pero aí imos, nas mariñas brigantinas. Bueno, ahora voute poñer no compromiso máis gordo que hai nesta entrevista, que vas a ter que mollarte para darnos a túa opinión sobre a situación da música galega en galego actual. Vale. O momento do trade é espléndido. Eso parece que é evidente. Claro que a mellor non todo é tan bonito. Según que tipo, se tes unha banda, un coro grande, é máis fácil, menos fácil? Como ves ti a situación? Claro, sí. É que ao final a música galega é moi complexa e é moi amplia, realmente. Entón, neste caso, falo da parte que me pertence como director de cántigas, e é certo que sempre tes algo que dicir, ou sempre tes unha protesta a facer, pero eu creo que pese ao gran momento que se está a vivir e a gran difusión que ten a música tradicional, non temos tantos espazos
para movernos. É curioso. Por non falar da cuestión do idioma, que antes, ao principio da entrevista, falábamos do galeguismo, do galego, que para Cánticas da Terra é unha cuestión fundamental, primixenia, bueno, non hai dúbida. E nese sentido, asistimos ao momento onde vemos que cada vez hai máis música en galego, cada vez, aparentemente, aínda que non igual para o coro, hai máis espazos para a música en galego, pero pola contra non temos falantes, non? E iso, por exemplo, é unha cuestión que nas reunións que temos do equipo artístico de Cánticas sae con moita frecuencia, porque de alguma maneira nos sentimos apelados no sentido de que parte do noso traballo é dinamizar e que o galego estea presente no máximo de espazos posibles e que fale o máximo posible de xente, e nese sentido algo non estamos a facer aínda ben. Poño a pelota no meu tellado tamén, pero algo non estamos a facer aí de todo ben cando aínda non conseguimos polo menos darlle a voltas en quisas. Sin embargo, sí que é certo eso que decías, de que no mundo da música, en todo tipo de música, cada vez en todos os estilos aparecen grupos, ten sona, a xente os escoita, e sí que é certo que sí, estades aí de bastión aguantando, sí, o que non acontece no resto. O que creo que hai un espazo para a creación en galego moi interesante. Sí, e igual personas que antes o farían a través de outra lingua agora están facendo en galego, e eso pareceme interesantísimo. Eso eu celebro e cóstame que en Cánticas da Terra celebrámoslo moito. Pero bueno, temos aí algunha cousiña pendente, igual, a cousiña pendente. E despois sí creo que as agrupacións como Cánticas da Terra deberían ter máis espazo nas programacións. As agrupacións como Cánticas da Terra ou como Ariños de Fene, con que vamos a estar despois, creo que ao final teñen un traballo, porque ainda por encima eu sinto que hai un cambio xeracional moi grande nas novas xeracións. Eu noto, non, tampouco son sociólogo, pero a xente escoita música sola, cuns cascos, na súa casa, ou con 4 ou 5 amigos, ou nun gran festival. E os pequenos medios formatos, como o ciclo de coros, no Teatro Salida de Castro, 600 butacas, unha sala pequena, están nun momento, bueno, de certo reaxuste. Aí tamén se ve moito público maior. É complicado ver novas xeracións, non? E creo que eso é un problema moi serio, porque eso é o que realmente vertebra de alguna maneira a sociedade. Un gran festival non vertebra a sociedade. Pero ti non coñeces o do lado, ou estás, vibras co conxunto. É máis unha experiencia. Sí, probablemente social sí, que musical. Claro, pero non hai esa cuestión dese contacto, desa cultura de proximidade, quizáis. E eu creo que neste momento nos estamos deixando levar moito por certas cousas, e creo que os que facemos cultura de base, como pode ser Cánticas da Terra, como Ariños de Fene, como centos e centos de agrupacións que hai no país, pasamos serias dificultades para levar a cabo as nosas programacións, para levar a cabo os nosos proxectos, para poder leválos a sitios para que nos vexan, e creo que como sociedade lle temos que dar unha volta a iso tamén. O tema dos espazos, te podo asegurar que é un tema recurrente en todas as conversas que mantemos con todo tipo de música. Todo o mundo ten a mesma queixa, que realmente non hai ni circuitos ni facilidades para que os distintos tipos de música teñan un espazo. E cando falamos de agrupacións grandes, moitísimo peor, claro, moito movervos, é complicado os espazos. Sí, estaba pensando, estabas dicindo isto e estaba lembrando en este caso a persona que fai a produción de Cigarreiras, porque claro, Cigarreiras, que o espectáculo que eu falaba antes, son 100 e pico personas, o sea, eso leva unha produción terrorífica. Entón, mover eso é terrible. Outro día lía unha entrevista a Paquito de Rivera, que lle preguntaban, bueno, pero por que ven en trío e non ven con Big Bang e tal? Dicía, bueno, eu cando quero divertirme e perder cartos,
monta unha Big Bang. Pois isto, a verdade que é un pouco así. Sí, cando montas espectáculos de gran formato, o sea, que para os concellos é complicado asumir iso, pero a presión que ten un espectáculo de gran formato, a presión, refiro a unha presión sonora que produce ver tantos artistas encima dun escenario, a emoción que lle chega ao público é que é incomparable con ningunha outra cousa. Eso é saúde mental. É saúde mental e é felicidade. Ver a un teatro ateigado cantando, o que está cantando o público aplaudindo. Cando montamos Cigarreiras, eu tiña apuntado máis ou menos os sitios onde pensei que a xente iba a aplaudir, máis ou menos, para contar, para que o director de escena, o director da banda, a escaleta, contaran con que aquí se va a aplaudir. E foi sorprendente, porque houve moitos momentos onde eu dixo, bueno, é un momento emocionante, pero que non iba a haber aplausos. Houve aplausos, xente chorando, eso é sanador, eso é o máis sanador que hai, pero a veces é complicado tamén que a xente o entenda, ou que en programa entenda iso, non? Bueno, non o sei. A ver, que en programa son cortoplacistas, eso supoño que o sabes, necesitas o impacto rápido, entonces buscas algo que sabes que vai funcionar, non ten por detrás un xermolo cultural como tedes vos. Bueno, xa me salindo papel de entrevistadora, non pode ser. Volvamos outra vez a isto. Aproveitando que o Conselleiro de Cultura está escoitando, que lle dirías? Que papel, que non está facendo o apoio institucional para seguir fomentando este tipo de proxectos como vos? Acabamos de dicir, non? Realmente, sí, bueno, sí, a verdade que sí. Pero que nos escoite máis. Que nos escoite máis. Que gaste tempo, que invirta tempo en escoitar as agrupacións, en escoitar o tecido cultural, que invirta tempo neso, porque eu supoño que terán unhas axendas imposibles, pero que invirta tempo neso, porque ao final os que estamos achando todos os días sabemos de que peco xean as cousas ou como se podería mellorar, que invirta tempo en escoitar. E seguro que lle vai moi ben. E fondos? O tema da colaboración económica, como ves? En xeral ou... En xeral. Sí, vamos a decir en xeral. Porque particularizar, eu entendo que vos encantaría poder dispor dos fondos do Son do Camiño, por exemplo, ¿no? Que é o soño de calquera grupo que pasa por aquí, grupo, individuo, trío... Bueno, eu recoñezo que con certas cantidades de cartos como que me parece mala educación. Non sei... Non sei se podería, o sea, dirás ti, estará, si escoita esta entrevista, a directiva de Cantigas pensar, pero como estás dicindo eso, home? Claro que queremos... É racional. Pero de verdad, digo, non creo que non nos quero, sabes? Sí, eu creo que o apoio creo que hai grandes axudas para, tamén creo que non a mí non gusta ser derrotista. Creo que hai grandes axudas para as agrupacións, por parte dos concellos, as diputacións e demais. Quizáis o que fai falta é concretar todo un poquinho máis. Quero dicir, eu non necesito que nos den o que sobra de outra cousa, de calquera maneira. Bueno, cubride, levades isto, pai. Eu creo que se queres facer o traballo ben e ser serio e facer programacións, o que estamos a falar, o que decíamos antes, crea espazos e paga as agrupacións por facer o seu traballo e probablemente con se chegue. Non necesitamos vamos a necesitar axudas e máis, pero probablemente se moves o saco no sentido de que dinamizas máis as agrupacións e as moves e creas espazos e circuitos para que toquen e demais, probablemente eso sexa máis necesario que non igual outras cuestións. Despois, pois é o de sempre, que ainda por cima iba a decir, bueno, pois infraestructuras, eu que sei, infraestructuras para gravar, infraestructuras para teatro, non sei que, pero moitas veces hai e non son accesibles ou non son accesibles ou non se adaptan ao que necesitades, efectivamente, ou non se adaptan ao que se precisa, ¿no? Entonces a veces hai infraestructuras e non están ben ideadas, ben pensadas. Aquí hai que recurrir á frase de sempre, que hai que facer as cousas con sentidiño. Hai que facer as cousas con sentidiño. Que o menos común dos sentidos. Entón, eu creo que se lle pon sentidiño a programación, se lle pon sentidiño as infraestructuras ou as estruturas que creas, é que todo funciona mellor. Todo funciona mellor. Fórmula para chegar e facer máis atractivo o trada a xente que está aí abaixo do escenario?
Hai unha fórmula Pois mira, máxica. eu recoñezo que creo que esa é unha das asignaturas pendentes. Falo de cántigas, de mí, sí, eu creo que é unha materia pendente. Saber como conectar con certas partes da sociedade, sí, e cos máis novos. Creo que é unha asignatura pendente. Encantaríame responderche, pero é que non sei. A verdade que non sei cal é o xeito concreto. Supoño que ten que ver co ritmo no sentido de que as novas xeracións viven todo a un nivel, ¿no? Moi rápido, inmediato, moi rápido. Eu sempre poño un exemplo así un pouco tal, que viven a vida ahora que os audios e demais e a serie, todos os vídeos que os podes poñer a 1:5 ou a por 2. Eu noto que as novas xeracións viven todo a por 2. E a mí me gustaría vivila ao revés, precisamente, non al 1, sino a menos pico. Entón, claro, cóstame moito entender como se funciona, porque xa che digo, a min o que me pide é baixar revolucións, e ir a menos velocidade, non ir a por 2 ou 1:5, disfrutar, saborear das cosas como están, sabes? Entonces, crear productos ou crear espectáculos ou músicas para que se reproduzcan a máis velocidade ou dunha maneira, bueno, creo que hai que saber moito, e non é o meu caso. Estamos nun momento complicado. Eu teño unha visión que me dá a impresión de que o consumo musical cultural, basicamente, eso que ti dices, ten cambiado moitísimo, ten mudado a maneira que ti escoitas música, xa non colles un disco e o escoitas completo como facíamos na miña xeración, na túa seguramente non. No, eu ainda sí. Ahora non se fai eso, tes unha lista, tes cancións seleccionadas. Como podedes competir vos con eso? Porque entendo que non é fácil, como a mellor pode ser, pois eu que fago rap e me gravo en casa, subo as miñas cancións a Spotify ou calquera outra plataforma. Entendo que eso a vos resulta moitísimo máis complicado, non? Claro, que unhas agrupacións de gran formato, aparte un coro, neste sentido eu casi o encadraría nunha agrupación clásica, como unha orquesta sinfónica, unha banda, un tipo de agrupación así. Entón, este tipo de agrupacións creo que se adaptan moi ben a moitísimos formatos, pero creo que o seu punto forte non radica en nada disto, en adaptarse a isto, porque creo que o seu punto forte é o que dicía antes do directo, que vos escoiten en presencial. O do disco, pero da presión da música que ten iso. E entón, claro, traducir iso a 30 segundos a mí, que non che digo que non se faga, porque aínda hai discos que se fan relativamente novos desde este ano, fai pouco tempo, que teñen como unhas orquestas sinfónicas metidas polo medio, que dices, como está? Isto foi un xenio que fixo que meteu esta orquesta sinfónica nun produto de 30 segundos e que funciona e que mola, e dices, bueno, como fixo esta persona isto? Quitado esas excepcións, eu creo que formatos como os das orquestas sinfónicas, os das bandas, os dos coros, creo que teñen unha difícil traducción aí, porque creo que son animais de directo, de teatro e de unha cosa xeitosa. Se ben é certo que creo que o caso dun coro como Cántigas ou dos outros coros galegos teñen unha peculiaridade engadida moi interesante, que é que creo que collen o mellor da música clásica, no sentido de que beben a veces dos orfeóns anteriores e demais, e beben moito da música tradicional. Entón como que están a medio cabalo entre esas dúas cousas. E entre esas dúas cousas como que hai un estilo propio dos coros característico, que creo que son como máis maleables ou máis adaptables a este tipo de situacións e de contextos. Pero aínda así creo que teñen unha difícil traducción a isto das cousas rápidas, da inmediatez, de escoitar un solo tema, porque claro, despois que falábamos antes da inversión, por se sigue escoitando o conselleiro. Antes falábamos das grabacións e máis, ti gravaste hoxe en día con moi pouca dotación económica, gravaste ti na casa e podes facer incluso un disco medianamente xeitoso. Un coro non, pero son 60 personas que hai que gravalas, que hai que ter os medios, hai que ter unha sala grande, non vale un estudio de grabación convencional.
tes que alugar unha sala ou tes que pedir unha sala. Bueno, en fin, hai que chamar a un técnico, hai que facer moitas tomas porque ou gravas un directo, que sexa, pero quero dicir que xa ten unha logística que se despois todo eso teño que reducir a 1 minuto e medio de vídeo, é que dame gana de poñerme a chorar. Xa non o fajo, non? Esta é a razón do mundo. Claro, entonces moitas veces hai que pensar tamén en todo ese traballo que hai detrás. Claro que sí. Bueno, que te parece? Vamos a relaxarnos con algunha peza ou a botar un baile, o que ti digas? Veña, pois vamos a botar un baile e bailamos unha muiñeira, que é a muiñeira de Braulio, que é un tema que escribiu Xosé Casal, un grandísimo artista, gaiteiro, compositor, pintor, e escribiu esta muiñeira dedicada a Braulio Rama, que foi membro do coro, e que neste caso esta é unha grabación de 2006 que fixo o grupo de gaitas e que podemos escoitar nada máis empezar un aturuxo do propio Braulio. Que guai, pois imos aló. Bueno, imos a falar agora un pouco de futuro. Xa algo nos contaches, pero que planes ten Cántigas da Terra así, a corto plazo? Xa non vamos a decir a longo plazo.
Pois a En que andades? Pois a corto prazo está Cigarreiras, tanto o espectáculo no directo, que esperamos ter tanto funcións este ano, esperamos ter 2 ou 3 funcións, pero tamén nos vindeiros anos esperamos ter varias funcións de Cigarreiras, un espectáculo que creo que funciona moi ben, que non lo pide a xente pídenos. Hombre, despois do esforzo que fixeche, supoño que o teredes o público, pero ¿no? sí, o público que veo, ademais, pero por favor, tedes que repetir isto, por favor, tal. Entón, vámoslo a mover, queremos ademais que sexa un espectáculo moi integrador, que cando levemos por aí poida haber uns momentos previos con sobre todo porque é un espectáculo que xera moita sinerxía, ¿no? Entre teatro, coro e máis, entón, pois que poidamos dar formación de a xente que toca pois de teatro e xente de teatro ao revés, ¿no? Que poida haber por aí unha simbiose, digamos, entre todos os elementos que conflúen. Entón, Cigarreiras é o proxecto principal de directo, a programación do ciclo de coros, que neste caso vamos a 21 edición, que casi seguro vamos a ter unha exposición desas primeiras 20 edicións na Coruña tamén este outono, unha exposición pois, con pezas orixinais que están precisamente no arquivo e que esos días estarán na exposición, tanto do noso arquivo como do arquivo de outros coros e de outras agrupacións. Estamos trabalhando nesa exposición. Ese proxecto ao redor do propio ciclo de coros que che decía antes, de poñer en valor esas figuras que decías ti facilitadoras, esas figuras que están no medio entre ser informante e entre ser investigador, eso vai nos a ter varios anos ocupados, porque cada tempada, cada ciclo daqui a 5 ou 6 anos imos estar digamos que propoñendo a unha desas figuras para que cada ano estea dedicado a unha desas figuras. O proxecto Escolas da Terra que ten que seguir medrando e que ten que seguir o seu camiño, e despois hai como máis cousas a futuro. Temos por aí algo fixemos xa fai un par de anos e espero recuperar cando rematemos con os Cigarreiras, que é un espectáculo sobre a figura de Urbano Lugrís, que un autor, un artista moi relacionado con Cántigas e con ese tiro visual e demais. Entón, e tamén é un espectáculo que xa fixemos eso, unha especie de boceto, por así, extraemos unha cousa que funcionou moi ben, porque como que levamos esa cuestión dos decorados que se facían de Cántigas, son uns decorados maravillosos feitos por Camilo Díaz Baliño, que che ocupan ao fondo todo o Teatro Rosalía, levar eso ao século XXI con intelixencia, con imaxes en 3 dimensións, bueno, unha cousa un pouco máis grande. Entón está como iso aí na cabeza, pero bueno, que isto xa chovirei a contar outro día xa con calma, porque pero bueno, temos por aí eso tamén e sí, eu supoño que de aquí hai outro proxecto tamén bastante grande con outra agrupación potente e que vamos ir vendo, ¿no? Digamos que sempre temos que ter aí como un peno do concerto de hoxe, un peno ano que ven e outro, sempre estás como xerando. Entón xa che digo, o máis tal para o público, Cigarreiras, que veña a ver Cigarreiras, que veña o ciclo de coros, porque o ciclo de coros a verdade é que nos está sorprendendo cada día máis as agrupacións que veñen, como se vai artellando. Este ano aparte vai haber unhas agrupacións que por ahora sí que eso non se pode desvelar, pero cada xornada vai ter un eixo temático. Vamos a empezar a facer ademais percorridos por zonas, é dicir, ves o Teatro Rosalía, sentaste na butaca e de repente vas a estar situado na comarca de Ordes, porque vamos a facer un monográfico sobre a comarca de Ordes, por exemplo, ¿no? E o día anterior vamos a facer cursos para quen queira vir. Entonces estamos como nun proceso de que se están abrindo moitas portas, como Cigarreiras, como esos cambios no ciclo de Cordes despois de 20 edicións. Entón, a mirada así a medio prazo está aí. Moito que ver. Creo que sí. E queda algún soño por cumplir en Cántigas? Pois mira, sempre hai Cántigas foi o primeiro grupo embaixador na Bretaña francesa no ano 56, se non me equivoco eu, 54, bueno, por aí 54 creo. Pois 54. E entón, claro, digamos que non foi a Lorient, foi a... Onde foi? Brest, creo recordar. Pero bueno, hai aí con Lorient hai unha especie de talón de Aquiles. O sea, cada certo tempo están ca viaxe a Lorient. O coro en xeral necesita... eu teño a sensación... Mira, nunca dixen a ninguén, pero teño a sensación que o coro necesita ir a Lorient.
cada certo tempo, non sei a última vez que se foi, creo que foi no 2010 ou así. É como que a propia agrupación necesita ir a Lorient. Hai unha especie de impulso interior, non o sei. Entón creo que un soño será volver ao Festival de Lorient, que tantas alegrías lle deu a Cántigas, e despois soños pois sempre hai. Creo que neste caso acabamos de cumprir un soño moi grande que foi Cigarreiras, que foi volver á Praza de María Pita. Fai moitos anos que Cántigas da Terra non actuaba na Praza de María Pita. Ter a Isabel Risco como protagonista desa apoteose das cigarreiras. E claro, temos este soño que acabamos de cumplir, que foi tan bonito, que nos fixo tan felices, que creo que hasta pensar aínda temos a cabeza, sabes, como que aínda hai certa resaca emocional que che impide pensar noutros soños, pero creo que un soño ha de ser ese de Lorient. Moi ben. Bueno, pois, Luís, compre despedírmonos xa. Temos que ir rematando. Luís Bolón, director artístico de Cántigas da Terra, moitas gracias por ternos acompañado nesta edición de Sons de Nós. E, bueno, que che parece? Despedida musical tamén. Veña, dámolle. Bueno, moitas grazas por convidarme. É un placer. Antes estábamos falando da cuestión dos espazos e de que non temos espazo, e este é un espazo no que podemos falar. Así que, pues nada, hai que reivindicar tamén que sí que hai espazos nos que se pode falar abertamente sobre neste caso, música tradicional. Rematamos coa Lalaya Foliada de Pontevedra, que son dúas pezas, neste caso unha grabación en directo do ano 2021, que para un espectáculo que fixemos que se chama De Arredor da Roda, un especial de zanfona, que contou ademais tamén cun traballo audiovisual, un documental audiovisual sobre Miro Casabella, a zanfona e Cántigas da Terra, que se pode ver en YouTube, que poden ver cando queiran. Pois moita oferta musical, audiovisual. Moitísimas grazas, Luís, e ata pronto, aquí te la tua casa. Ata pronto, grazas. Andare